Xa yo dixemos na última vez, e dicir, vostede actúa aquí simplemente como un programador cultural. É dicir, no, pero isto é unha comisión política, entendemos nós que estamos no Parlamento de Galicia, en teoría faise política, e pouco escoitei de política e de garantías do acceso ao dereito á cultura. Eu vou incidir nalgúnha serie de aspectos que non me quedaron suficientemente claros e que, de feito, desapareceron con respecto á súa intervención en setembro de 2014. Por exemplo, que aconteceu con esa lei do mecenazgo, que de daquela era unha especie de mantra que se usaba nas comparecencias tanto súas como nas de Anxo Lorenzo. Vostede empezou falando de empresas, pero tampouco mencionou que na súa anterior intervención, nas súas palabras, eran 390 empresas e agora son 358, é dicir, houve peche de empresas dedicadas ao sector audiovisual nun contexto de precariedade laboral, como xa se sabe, e de empregos inestables. E, polo tanto, as políticas de axuda teñen que ser dilixentes para precisamente impedir esa precariedade, para impedir esa inestabilidade, para que os proxectos teñan duración e non dependan únicamente dunha visión, digamos, anual, non? Que é o que está acontecendo coa política de axudas e de subvención. Outro aspecto que a min gustaríame incidir, é dicir, moi ben, temos, segundo vostedes, unha política de defensa, de garantía do sector audiovisual, eu entendo como un servizo público que debe garantir o dereito de acceso á cultura e cidadanía. Non obstante, vostede non aludiu nin falou do que está acontecendo na realidade cos datos sobre hábitos e prácticas culturais da sociedade galega. Si reparamos tanto desde que ten que ver de artes escénicas, cine, vídeo, televisión, pois a verdade é que os datos son entristecedores e demostran perfectamente que non se está facendo todo ben que se debe facer, e empezando desde o sistema educativo seguramente, pero tamén desde un contexto macroeconómico fondamente negativo que repercute nas posibilidades das familias galegas para acceder aos espectáculos de artes escénicas. Por exemplo, estamos na penúltima posición cun 20,6% de persoas que asiste a alguna representación. Hai un 61,69% que nunca ou case nunca asista a ninguna representación teatral, un 18% máis que no Estado. En cine, si contamos no último trimestre, isto é un informe de xaneiro de 2016, en cine o 27,1% en Galicia foi no último trimestre, en Madrid, por exemplo, fora o 53,7% o cine, algunha vez no ano un 40,5% e nunca ou case nunca en Galicia un 35%. As razóns que usa a cidadanía galega é que é caro, que non teñen tempo, e todo ten que ver, lóxicamente, coas políticas laborais que temos, e algúns, un 13,1, pois manifesta incluso que non ten interese, o cal tamén ten que ver co sistema educativo e formativo xeral que temos. Pero se eimos a outros formatos, como vídeo, DVD, pois un 52,5% da poboación nunca afirma usar este formato para acceder a algún relato fílmico, documental, audiovisual. E se nos referimos a ese mantra que tantas veces aquí nos soltaron os seus compañeros sobre a conectividade, pois resulta que só un 18% da poboación galega o fai en streaming, sendo o máis baixo de todo o Estado. Polo tanto, ante iso, habería que preguntarse precisamente que se está facendo, porque nos temos a impresión de que non existe unha estrategia clara precisamente para buscar a complementariedade entre o físico. Sabemos perfectamente, nos trouxemos aquí esa iniciativa de plans de cine en Galicia, o que o Partido Popular aquí, daquela estaba o señor Román, o xe conselleiro, votaran que non.
e nos entendemos que esa é unha liña, pero unha liña que ten que ser ben complementada e ben orzamentada de forma suficiente para que chegue a canto máis público mellor, e non está sendo así. Os números aínda son, segundo os seus datos, 10 concellos, parecenos aínda raquítico, e hai que facer un traballo, hai que pulir para que iso se amplíe. Por outra banda, isto ten que ver moito co feito de cine en galego, do acceso ao cine en galego. Só un 16% das películas que se proxectan en Galicia son en galego, segundo un informe do ano 2015. Por lo tanto, hai que defender esa complementariedade entre o físico e o online, ese novo mundo no que todos nos decimos que nos queremos inserir, pero resulta que se un accede a que só un 18% accede a streaming, e logo vemos esa oferta, pois vemos que non existe unha estrategia clara de digitalización de todo o patrimonio fílmico que temos, nin siquiera das 52 producións nas que participou a CRTVG podemoslas consultar online, as últimas. É dicir, hai un divorcio entre accesibilidade, facilidade para que a xente acceda, e entre o que se ofrece, oferta e demanda están divorciadas neste sentido, e vostedes que son capitalistas deberían sabelo moi ben. Non poden divorciar a oferta e a demanda, claro, pero vostedes o están facendo cando non implementan precisamente o que desde Europa se está dicindo a través das diferentes directivas, que é implementar a posibilidade da complementariedade a través de online. Por que? Pois porque é a forma tamén que podemos manter a diversidade lingüística. A Carta Europea das Linguas Regionais e Minorizadas, digo minorizadas, non minoritarias, porque é minorizada polas políticas que levan a cabo os gobernos, pois está claro que aquí se incumpre. Recibimos unha verdadeira chamada de atención, e tamén incúmprese no que se refire á digitalización, o acceso a esas películas en galego, tanto subtituladas como dobradas. Pero sobre todo, que se fai, por exemplo, que está facendo a Xunta de Galicia para ofrecer a un público francés, a un público italiano, a un público europeo, películas en galego, subtituladas en galego, en francés digo, ou en alemán e tal, pero en galego directamente. Que se fai? Porque cando eu vexo nas plataformas de pago que quero acceder a unha película, poñamos por caso Truman, e vexo que se pode ver dándolle en euskera, en catalán, en inglés, pero non en galego, é dicir, é que algo está fallando, e iso é unha cuestión de política tamén. É dicir, por que non se está implementando esa vía? Porque podería disfrutarla todo o mundo, na península, no Estado español, digamos, podría disfrutar dunha película en galego nese sentido, non? E sería unha forma de divulgar os nosos produtos. Por lo tanto, esa visión, nos dicimos que hai que ter unha visión de servizo público para precisamente favorecer ese acceso, e é o que nos está facendo, nos entendemos, e que por iso mesmo, incluso neses aspectos que vostedes deberían ser pioneiros, segundo o discurso da recuperación económica, o discurso da Antega aquí, que era como é a nena bonita de todo o que acontece en Galicia, pois resulta que hasta desde o punto de vista da accesibilidade, da digitalización ou dunha política valente para que se poda ver cine en galego, cine subtitulado en galego, pois iso non acontece. Polo tanto, entendemos que non se está tendo unha estrategia clara ao respecto, ou polo menos vostede nesta primeira intervención non definiu a estrategia, porque vostede seguiu un discurso que xa está superado. Nos entendemos que todo iso xa o coñecemos, a liñas de subvención xa sabemos, porque senón vostede o que pode vir aquí e decir é, señorías, consulten a literatura edificante do DOGA de Galicia. Nos facémolo para poder, lóxicamente, asistir a estas comparecencias. Entón, polo tanto, vostede non nos ensina nada novo con a súa intervención. E hai moitos aspectos que quedan difuminados. Non sei, o mellor, cando nos fale de horizontes expectativas, virán a falarnos do horizonte 2020, pero espero que o fagan ben. É dicir, porque o horizonte destes 4 anos, o noso entender, foi bastante negativo en materia de poder dicir que temos un sector audiovisual
público, galego público, no sentido de servizo público para acceso e defensa, para que a ciudadanía acceda, fortalecido, reforzado, con expectativas dignas de futuro, pero estes 4 anos foron, o noso entender, bastante negativo e, polo tanto, insisto, cal é a estrategia con respecto a este aspecto de complementariedade ao que aludía e, sobre todo, gustaríanos que nos falase un pouco máis da iniciativa Valentín Paz Andrade, de todo o que implica a conexión a través do discurso audiovisual, das políticas audiovisuais, pois cos países da lusofonía. Nada máis e moitas grazas. Gracias, señor Ron. Turno para o Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra o señor Pombo. Grazas, presidente, señoras e señores deputados, señor director xeral. Moi bo día. En primeiro lugar, agradecer a súa comparecencia, agradecer, por suposto, que se veña ao Parlamento, mas, señor Sutil, lamentamos o seu ar triunfalista en relación co sector audiovisual, un sector cuyos indicadores nos falan dun descenso xeral de espectadores, de recadación, de rodaxes e de estreas. Mesmo vostede acaba de darnos unhos datos, xa non fala do presente exercicio, senón que se remonta en que se invirten 20 millóns de euros entre 2009 e 2015 como se fora unha gran proeza.